Benvidas, benvidos a un novo capítulo de PASIÓN DE JAVIOTAS Ai Deus, eu xa bordixen que, que había que facer palomitas pa isto Había que facelas, a mí non me dou tempo de explosionadas Pero de verdade Ai Isa, Isa Que te acabo de ver na rolda de prensa na televisión De verdade, eu xa teño dito mil veces xa xo teño dito mil veces que onde estaba non era de fiar, non era de fiar. Que pasa que, claro, ti, como non xo, facían a ti, non xo facían a ti, tí, a ti xo importaba, e agora fixeron xo, probaste de la propia medicina, entonces agora, claro, pro eu, pro eu. Tamén teño que reconocer, é que, cando é, é, eh, teño que reconocer que o Juan non che veu mal toda esta eh, como se chama non é investigación é eh? espionaje todo este espionaje que che fixeron que parece así moi sufrimiento ao final non che veu nada mal porque Pablito, Pablito yo que as que te diga por agora <laughs> Isabelita uno, que a ver si no vamos a tener <laughs> la siguiente Isabel la Católica, porque católica es bastante, e eu creo que ven con esas ansias de convertirse na nova Isabela Católica, desde logo dentro do PP, parece que está a pique de conseguilo. Porque son non sería cousa túa, non? Porque eu, mira, outra cousa, non, pero lista, vexe, te moi lista. só son imaginacións, miñas, pero... es inteligencia suficiente como para ponerles y un cebo que o piquen que, que despien y e que el ojo ¡buah! que exploten la cara no sé pero esto esto es mejor que a casi eh? casi casi tampoco nos pasemos casi voy a seguir mirando novela porque vamos no hay pasión de Javi Landers que supere esto ya os lo digo Isa Estoy atenta, venga. Que vaya, ven. Que boa falta vaya. Yeah, yeah. <laughs>